imos comezar esta presentación. Bueno, primeiramente, dende a organización da mostra, moitísimas grazas a Amigos da Terra, que sempre son colaboradores dende o inicio das actividades da mostra. Este ano, bueno, vendo en que podían colaborar con nós, aparte da palestra que vimos ter pola tarde, que vai ser ben interesante, sobre lumes e autoorganización ante os lumes do ano pasado, pois surdiu a idea de facer esta presentación de un proxecto moi bonito que están a facer tamén, porque hoxe é o día, non? É o día clave para facer a presentación, xa ahora explicades por que é o día clave. Está con todos nós, pois, Patricia Iglesias, a xefa, que dixera que é a xefa, e Antón Lois, activistas de Amigos da Terra, que nos van a explicar esta presentación desta publicación, Unía para o Cambio. Bueno, eu penso con eles que son os que mellor van a explicar o proxecto e como surdiu a idea e por que hoxe é o día, vale? Bueno, gracias. Eu non son a xefa. Bueno, hoxe é o día porque, bueno, este fin de semana conmemorase o Día de Acción Global a nivel internacional. Amigos da Terra pertence a unha rede, temos a sorte de pertencer a unha rede internacional que está presente en máis de 70 países a nivel mundial. Xa dende o ano pasado organizamos o que se chama o Día de Acción Global, que é aproveitar, pois eso, de que estamos en tantos países, facer algo que nos proxecte e facer algo reivindicativo. Neste caso é unha chamada de atención frente ao cambio climático. Xusto xurdiu que nos teñamos esta publicación, Sinfonía para o Cambio, que son, bueno, xa explicaremos agora en que consiste. Entón decidimos aproveitar, pois que mellor, non, neste marco, como é a mostra do posible, pois presentar esta publicación. Entonces, primeiramente, Antón vai nos explicar un pouquiño que é isto do cambio climático, que é algo que está tan de moda, non? Pero que ao mesmo tempo é algo tan grande que ás veces é difícil aterralo e saber en que consiste. Bueno, graciñas. No. Estás vivo? Estás vivo? Estás vivo? Estás vivo? Este está vivo. Bueno, graciñas, bueno, a mostrado posible por convidarnos unha vez máis a participar, e a vos por estar, que ademais cumplides estrictamente o que reflexan todos os datos. O cambio climático non lle importa a ninguén. É triste decilo, pero o problema dos datos é que moitas veces a percepción que temos deles a confirman e outras veces a percepción que tiñamos a contrarrestan. Os datos, porque levamos moitísimos anos de datos sobre as preocupacións das persoas sobre a problemática ambiental, indican eso. Se te lle preguntas a calquera persoa se lle preocupa o medio ambiente, vaite a decir que sí, pero non é unha pregunta honesta. O honesto é preguntarlle ás persoas a vostede que lle preocupa. E hai unha lista amplísima de cousas: a economía, o paro, a vivenda, a inmigración, etc. A problemática ambiental en xeral, o cambio climático está dentro dese enorme saco, ocupa o posto entre o 20 e o 23 das preocupacións da xente. É dicir, non conseguimos relacionar o que de verdade lle preocupa a xente cos problemas medioambientais, e non hai mellor exemplo que o cambio climático. É dicir, algo que está condicionando xa a nosa vida non está na preocupación das persoas. Pretender que este protagonizando a senda política sería, polo tanto, moitísimo pretender. Esa é a cuestión. O que estamos intentando facer é algo educativa e comunicativamente complexo: problematizar un no problema. Algo que
en abstracto entendemos como un problema e se fala tanto que supoñemos que debe ser gravísimo, pero que en realidade non o percibimos como un problema. E a percepción é a única realidade. A realidade non importa, o que importa é como percibimos a realidade. Si como consecuencias terribles do cambio climático na nosa parte do planeta nos din que vai a ter como consecuencia a mediterranización do clima, pensamos, carallo, Mediterráneo, sol, playa, alimentos saudables, cojonudo. Se na prensa nos din que gracias ao cambio climático vaise duplicar a superficie habilitable para cultivo do ribeiro, que ademais vai a mellorar a súa calidade, máis cultivo de ribeiro e de mellor calidade. Vale. Nos din ademais que vai a ser un incremento exponencial do turismo, porque xa por fin podemos competir co Mediterráneo co turismo de sol e playa. Se nos din que ademais moitas especies de interés comercial das rías que agora tiñan un factor limitante que era a temperatura de auga, xa non teñen ese factor limitante. Vamos a ter máis especies susceptibles de pescar. Donde está el problema? É dicir, o incomprensible é que non teñamos unha dirección xeral de promoción do cambio climático. Eu, cando escoito estas noticias, digo, eu me teño que comprar un coche diésel bello e ir en primeira acelerando a tope, soltando fumato. Hostia, pues isto hai que potencialo. Bueno, é que o problema é que esa é a nosa percepción. Pero fai unha década, dende a Xunta de Galicia, fíxose un traballo insente de recopilación de todos os datos, non as opinións, todos os datos que tiñamos xa sobre as evidencias do cambio climático en Galicia. Cúmplese agora unha década deste estudio. Este estudio recollía todos os estudios feitos polas universidades galegas, polo Instituto Oceanográfico, por investigacións mariñas, etc. É dicir, recopilar todas as evidencias do que xa estaba pasando. Porque a primeira conclusión era que tiñamos que cambiar o xeito de enfocar o cambio climático, deixar de falar da posibilidade de que cambiara o clima. Non, o clima xa o cambiamos, xa é irreversible. O que está en discusión agora non é impedir o cambio climático. Esa oportunidade xa perdimos fai 30 anos. O que está en cuestión agora é se podemos evitar as consecuencias catastróficas do cambio climático. Eso é o que está agora en discusión. E que decían estes datos? Pois que, curiosamente, unha parte desa percepción que tiñamos sí que existía. Que chove menos. Pois resulta que sí chove menos. Que ademais non cambiaba só a cantidade, senón a tipoloxía das choivas. As choivas agora eran torrenciais, é dicir, o que antes chovía ao longo de un mes con esta poalla, con esta choiva fina, agora unha parte equivalente chovía en 3 horas, pataplum. Problema, porque o suelo de Galicia non retén auga. O suelo de Galicia está adaptado a esa choiva fina pero constante. Unha choiva torrencial non se aproveita. Cambiaba a cantidade e a tipoloxía. Sabíamos que o mar xa está aumentando. Xa está aumentando entre 3 e 4 milímetros por década. Carai, pensamos, a ver, 3-4 milímetros ven sendo isto. E isto en 10 anos, joder, como para botarse a temblar. Estamos falando de todo o mar. Unha cantidade inmensa que está subindo e, sobre todo, que é un crecemento exponencial. Cando se empezaron a tomar as medicións, aumentaba 2 milímetros por década. Logo, 3 milímetros por década. Xa estamos en 4 milímetros. É dicir, que está aumentando exponencialmente. Xa sabemos que isto está afectando a todas as especies. Por cales empezamos a estudiar? Polas que se comen, evidentemente. É dicir, xa sabemos que o incremento das mareas vermellas
incremento na duración e na intensidade está relacionada directamente co aumento global da temperatura da auga. Pensade nas implicacións económicas, ademais de ter todos os polígonos bateiros galegos pechados, todos, o 100%, que xa sucedeu varias veces. Sabemos tamén que isto está influindo de forma determinante na cría de moitas especies. Do polvo, por exemplo, necesita auga fría. Da sardiña, por exemplo, necesita auga fría. A escasez de sardiña, a escasez de polvo, o incremento dos prezos ten que ver con sobreexplotación, pero tamén porque está desaparecendo. Todo eso está registrado. Sabemos tamén que está alterando a fenoloxía das vides, a maduración das vides está alterada. Sabemos que hai un indicador que parece irrelevante, pero moi importante. As aves migratorias, as anduriñas, chegan de media 15 días antes, marchan 15 días despois, é dicir, están un mes máis aquí. Donde está o problema? Son uns bichos preciosos, que estén aquí máis tempo, pois que guai. Dependen dos insectos para alimentarse. Se están aquí máis tempo é porque teñen acceso ao alimento durante máis tempo. Un páxaro non se mete 6.000 kilómetros por facer turismo, senón porque ten unha necesidade imperiosa e acceder ao alimento. Que os insectos estén activos durante un mes máis ao ano implica o incremento exponencial do uso dos pesticidas agrícolas para combatir eses insectos, que ademais retroalimentan que se vayan ao carallo as anduriñas. Por certo, todo isto sempre encaixa. Todo isto son os datos que xa temos. E o último, sabemos tamén, e o sabíamos fai 10 anos, que o cambio climático iba a incidir directamente no que imos a falar esta tarde, na tipoloxía dos incendios. Os incendios actualmente xa se poden chamar incendios climáticos. A intensidade dos lumes e a frecuencia dos lumes está directamente relacionada co incremento global da temperatura. Estos son os datos que temos. Xa temos a evidencia do cambio climático e xa sabemos como nos está afectando ecolóxicamente, económicamente. A pregunta é, frente a isto, que facemos? Bueno, por unha parte, sempre se apela á responsabilidade individual. É dicir, o reto máis grande que temos agora é intentar mitigar os efectos do cambio climático, porque é algo tan terrible que vai a cambiar de xeito radical e para mal a vida tal e como a entendemos no planeta. Quen ten a culpa? Patri. Porque vai en coche. O problema máis grave é a responsable esta cabrona. A boa nova é fácil de solucionar. Se Patri deixa o coche e vai en bicicleta, xa está solucionado. Tanto Cristo para isto. Claro, o problema é que pasaría se mañán desapareceran todos os coches deste planeta. As emisións de CO2 se reducirían nun 9%. Pero cal é a mensaxe? O clima está cambiando porque tú individualmente estás provocando este cambio, porque todos e todas somos responsables. Mire, depende. Eu non son responsable na mesma medida que o alcalde de Vigo, porque eu podo sacar un coche de circulación, o meu. O alcalde de Vigo pode sacar 50.000 coches da circulación, simplemente con transporte público limpo, eficiente, barato. Temos a mesma responsabilidade. Eu teño a mesma responsabilidade que Donald Trump no cambio climático. Eu teño a mesma responsabilidade no cambio climático que o Consello de Administración de Shell, British Petroleum, Repsol e demais. De verdade, eu teño a mesma responsabilidade que eles. A responsabilidade debería ser proporcional ao que podemos facer. Bueno, todos e todas somos responsables, pero non na mesma proporción, porque xeralizar absolve. Vale, os cambios individuais son imprescindibles, pero insuficientes. O que temos é que facer un cambio global
de como entendemos a nosa relación con este planeta, empezando pola enerxía e pola produción enerxética. Isto é o que sabemos agora, estes son os retos. Que queríamos contarvos hoxe? Porque isto era un prólogo que quedou así un poquinho longo. O que queríamos hoxe contar unhas destas experiencias que se están facendo dende a ciudadanía autoorganizada, un paso por diante das administracións e das empresas, que postos a darlle un nome que fora un pouco máis evocador que decir luchando contra o cambio climático, decidimos chamarlle Sinfonía para o Cambio, entre outras cosas porque cuenta a xefa. Bueno, despois desta introducción maravillosa que fixo Antón Lois, como a sempre, ben, pois enlazando, non? Tal como decía Antón, digamos de que hai unha parte individual pero tamén unha parte colectiva, non? Que vai máis alá. Nos aquí o que fixemos é, como decía Antón, explicar o que é o cambio climático é moi complexo, porque é un problema global, donde aquí tampouco vemos excesivamente os reflexados os cambios, sino que por encima quen máis os padece son, sobre todo nos países empobrecidos, e como están lonxe, pois non tampouco preocupan excesivamente, non? Aparte deso, sabes, en plan, ao final as asociacións ecoloxistas pecamos moito de flagelarnos, non? E dicen, vamos a morir todos, el cambio climático está aí, Dios mío, vamos a morir todos. Entonces, claro, a xente, antes ao final a xente ninguén lle gusta oír ese tipo de mensaxes negativas. Pois, sabes, ao final acabas cunha depresión e dicen, para os días que me quedan aquí, pois, alá, veña, a vivir. Pois se nos cargamos o planeta, polo menos vivir felices. Entonces, queremos cambiar esa mensaxe, non? Unha mensaxe positiva, vale, sí, o planeta está mal, o cambio climático é un problema global que nos afecta a todos, pero tamén é posible facer cousas. E dado que tamén hai que tamén apelar esa responsabilidade individual, porque creo que somos nós tamén responsables de presionar os políticos. É dicir, se o dende a nosa posición, é dicir, dende a nosa responsabilidade, non facemos nada para que eses políticos cambien, non se van a cambiar, porque ao final eles fan o que nos máis ou menos lle decimos, non? Se non lle importa, non teñen esa sensación de que o cambio climático é importante, non van facer nada, sabes, en plan. Entonces, dai xurde esta publicación, non? De pois experiencias de persoas máis ou menos anónimas que están facendo cousas que van un pouco máis alá da actitud individual para provocar cambios. E decidimos tamén poñerlle este título, Sinfonía para o Cambio, porque os cambios tamén poden ser cambios armónicos, non? En plan, que van en armonía co que é o noso planeta. Entonces, por exemplo, tal como pon no prólogo, que tuvemos a sorte de contar no prólogo con Joaquín Araujo, pois el dice que vou a ler o que pon, porque aparte non vou aprender de memoria, dice, pero cando somos tan poucos os que miran, non? E acaso menos aínda os dispostos a escoitar, é cando temos que poñer e poñemos o maior empeño en contemplar e deixar que os nosos tímpanos aniden armonías. Non sei se conoces a Joaquín Araujo, pero é un dos maiores divulgadores así ambientais e que fala dunha forma moi poética, non? Entonces é así, dice, armonía é tamén o que está ben feito entre as accións máis correctas que coñecen todo o que vamos facendo, pois como xente como a nós, como amigos da terra, que ao final amigos e amigas da terra somos todos, porque todos amamos onde vivimos. Entonces, dice, o armonioso é todo xunto, unido, e nada máis une cos sentimentos, emoción estética que emana de contemplar e escoitar as armonías naturais. Entonces, digamos, de que partindo de aí, fixemos unha recopilación de testemunhas de xente ao longo de todo o territorio español que está facendo pequenas cousas, non? Que van máis, como dicía antes, desa responsabilidade individual. Xuntámoslo xunto pois con textos poéticos, debuxos,
e incluso a letra dun rap que se fixo en Mallorca, non? De intentar vincular pois, a xente nova a través da música que máis lle chama, pois, un rap, para falar que concienciar sobre que é o cambio climático. Todo isto sin esquecer que ao final nos, ao ser tamén unha rede internacional e ao traballar en temas de cooperación internacional, que digamos que somos los frikis de los ecologistas, que temos esa pata, ¿no? Que é a cooperación internacional, pois tamén temos acceso a testemunhas directas que participan con nos en proxectos de cooperación internacional, donde ven máis, como decía antes, donde sufren máis os efectos do cambio climático. Así, pois temos, dentro de Galicia contribuímos, non, pois con distintas historias. Pois o do Xosé Tubío e Xulio Braulio, que son bueno, tamén quero excusar, aquí debían estar realmente os protagonistas destas historias, o que pasa por distintas circunstancias persoais e profesionais, ao final non, ningún deles puido estar aquí, non? Pero, por exemplo, o que decía antes, Xosé Tubío e Xulio Bralo, pois teñen un monte moi pequeniño en Rois, é dicir, un monte de 34 hectáreas, que para ser un monte veciño alemán común é un monte moi pequerrechiño, que, pois, que fan? Pois intentaron, tamén son persoas bastante concienciadas con todo este tema, preocupados polos cambios de usos no monte, esa desvinculación que estamos cada vez é máis palpable, non? Que se tendo dos montes, pois esta xente, que moita delas son xente nova, decidiu, pois, digamos, coller as rendas do monte e facer cousas diferentes, pois ter unha plantación de castaños, teñen unha enorme carballeira, ali decidiron co Centro de Investigación de Lourizán poñer en marcha un proxecto para ver que efecto ten o porco celta, como se pode alimentar, como si é viable, non? E ter outra fonte de recursos que sería a carne do porco e ao mesmo tempo limpar o monte, non? Pois para a loita contra incendios. Porque ao final o que eles buscan me decían, non? Era en plan, o que eles queren é deixar este mundo mellor do que atopamos, e demostrar que existen opcións máis sostibles entre as que escoller. Temos testemunhas, por exemplo, a cooperativa Aires da Ulloa, non sei se vos sona, desde o ano 2000, a cooperativa Milulloa, que se uneu fai anos pois con Granxas Maruxa e intentan comercializar produtos dunha maneira diferente, non? Da terra daqui de Galicia, pois de forma ecolóxica e tal, pero non se quedan solo aí como unha mera empresa que quere comercializar este tipo de produtos, sino que tamén dedican parte pois a temas de divulgación, a falar de son socias fundadoras de COP57, etcétera. O que buscan é un futuro rural como máis sostible. Máis testemuñas. Isabel Vilalba, que é a secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego, é dicir, digamos que un persoeiro como máis público, non? Pero ela tamén, desde a súa perspectiva personal, como gandeira, como, ao final, como digamos, un membro deste sindicato que pertenece á Vía Campesina, que é un movimento internacional que loita por a soberanía alimentaria, non? E nos explica un pouco como chegou hasta aquí, non? De cando era pequena, que querían poñer un macrovertedoiro ali donde na súa zona, e coneceu que era a loita social, non? E ao final pois acaba sendo pois a secretaria xeral deste sindicato, non? Un sindicato tamén friki, digamos así. Ou Pura Seoane, sabes, en plan, a historia tamén pois dunha muller que xa leva moitos anos tamén en temas loitando pola agroecoloxía, pero que tampouco se queda aí en plan, pois no mero de pois vendo frotas ou vendo hortalizas dunha maneira agroecolóxica, unha maneira distinta de producir, sino que tamén pois pertence á rede Wolf, que é unha rede onde pon en contacto xente voluntaria que quere facer, participar en actividades agrícolas, e trai xente de distintas nacionalidades ali a súa aldea, non? Que tamén sirve unha maneira de concienciar ali aos paisanos e paisanas da súa aldea, en plan, ven xente ali pois de todo o mundo.
E tamén, como xa fala tamén, se verá máis pola tarde na ponencia, na palestra, pois os activistas forestais. Hai un texto bastante bonito onde se fala da labor, non? De como xente nos vímolo, sabes, o pasado outubro, cando de repente, despois daquelas circunstancias tan penosas, non, que levaron que arderan tanta superficie en Galicia, pois nos sentimos como interpelados, non? A un montón de xente quería facer cousas. E como, ao final, un pequeno grupiño de xente pois está nun monte aí en Melón, en Ourense, pois intentando, pois en combinación coa comunidade de montes, intentando facer cousiñas. Sabes, en plan, non son moitas hectáreas, non é un gran labor de cambio ni nada tal, pero, sabes, en plan, sirve para demostrar de que se poden facer as cousas de forma diferente, non? E xa tamén por último rematar pois con esa parte como máis internacional, non? Pois temos a testemuña de xente do Salvador, que como decíamos, normalmente nestes países son os máis afectados por todo isto do cambio climático. Ali viven do manglar, que é unha forma, un bosque non, é un ecosistema pois moi particular que se ve especialmente afectado polo cambio climático. E como pois dúas persoas que son digamos, dous pescadores tamén traballando para, desde a súa perspectiva, loitar contra o cambio climático, non? Neste caso, pois, que tamén vinculado á protección das tartarugas, etc. E xa por último, o testimonio, por exemplo, tamén de Yolidia, que é unha activista nicaragüense, que dende da creación dunha rede de mulleres ali nunha illa que hai en Nicaragua, Metepe, pois están loitando pois para promocionar outro tipo de agricultura, non? Outro tipo de, que se chama, neste caso, biodinámica. Entonces, digamos, estos son, digamos, incluso as testemuñas que nos aportamos, pero aquí hai testemuñas de distintos sitios do Estado español, son así un pouco tal, do Estado español, do territorio, non? Vinculados a temas de enerxía, temas de mobilidade sostible, vinculados, é dicir, testemuñas de xente que queren facer as cousas diferentes, non? E non se quedan nesa mera actividade como individual, sino que tratan de chegar a pois a accións como máis de sensibilización, etc. E xa por último, ves, isto tamén o cambio climático. Xa por último, o libro remata cunha oda á esperanza, porque creemos que eso é fundamental, non? O que dicíamos o do cambio deste discurso, non? E nos ofrecen como uns 10 consellos dentre os miles de que pode haber, non? De cousas que podemos facernos para facer esos cambios. E con isto aquí, máis ou menos, rematamos. Vos animo a, si queredes, lle botedes unha visual a esta publicación que a fixemos con moito agarimo, con moito esforzo, traballo, porque coordinación, pois, son moitos grupos diferentes, xente diferente, recopilar todo isto levounos o noso tempo, pero sobre todo quere ser unha obra inspiradora, non? De cambio, de que o cambio é posible, que está nas nosas mans. Gracias. Bueno, e agora, se queredes facer algunha pregunta ou cousas así, ou algún comentario, se agradece. Hola, bo día. Eu quería preguntar como valorades o papel dos medios de comunicación no tema do cambio climático, se pensades que ten que ver coa desinformación que temos a xente da pé, ou que nós mesmas, en a que estemos informadas, que priorizamos outras cuestións e deixamos esa nunha lista máis baixa, ou se les están tamén ocultando eses datos, como valorades estas informacións? Os datos o que din é que
inda que foi fluctuando, a presenza do cambio climático dos medios de comunicación vai aumentando exponencialmente. De todos xeitos, todo o que teña que ver co medio ambiente non chega de momento nin ao 1% do que aparece nos medios de comunicación. Pero dentro dese non chegar ao 1%, o cambio climático se aparece destacado. Cal é o problema? O que decía a percepción. Nos medios de comunicación se transmite co cambio climático e a dualidade, as dúas posturas, non? Bueno, o cambio climático é un proceso natural, o cambio climático está provocado polas actuacións humanas, los científicos non se ponen de acuerdo, cambio climático. Isto é o que se transmite a través dos medios de comunicación. Cando vas ás revistas científicas, donde se revisan os artigos técnicamente, o 100% dos artigos das revistas científicas non negan o cambio climático. Pero a percepción que temos cando vemos os medios de comunicación, porque as revistas científicas non a lee ninguén e fan moi ben porque son un absoluto coñazo, porque os científicos non teñen todavía superado o reto de que ademais de saber moitísimo hai que saber contar as cousas. Bueno, pois nas revistas científicas non se discute, pero na prensa os datos nos din que aproximadamente o 50% das noticias do cambio climático coinciden coa evidencia científica e o outro 50% son negacionistas do cambio climático. Fixemos hai tempo unha recopilación a nivel galego dos dous xornais que máis se leen, non? Do Faro e da Voz. Ibas ao buscador, cambio climático. Hai unha anécdota. O primeiro que aparecía era o entrenador do equipo femenino de balonmán de Ribeira dicindo que hai jugadoras que están moi consentidas. Esta era a primeira noticia. Logo decía que, claro, que había dúas xogadoras que estaban cabreadas entre sí e que isto estaba cambiando el buen clima que había en el vestuario. Vale, cando se afinabas, cambio climático, a mitade das noticias eran aspectos positivos do cambio climático. É dicir, aumentará o turismo, virán novas especies, as consecuencias do cambio climático non serán especialmente catastróficas en Galicia, aumenta a superficie do Ribeiro. Exactamente nos mesmos xornais saían as noticias dicendo vai a ser unha catástrofe, se vai a rapsar a produción agrícola galega, desaparecerán especies de interés pesqueiro, tal. No mesmo xornal. Cal é a conclusión final? Realmente é que ninguén se pon de acordo se o cambio climático existe ou non existe. Sí que hai un acordo universal, pero os medios de comunicación ainda teñen ese reto, revisar a información que proporcionan, e tamén ten que ver coa crisis dos propios medios de comunicación, claro. É dicir, que medio de comunicación pode permitirse ter un ou unha xornalista especializado concretamente en aspectos ambientais? Ninguén se pode permitir eso. Por outra parte, que agora a principal fonte de contraste das noticias é Google, e as noticias de Google sobre cambio climático son de terror, claro. O Faro de Vigo prácticamente pouca máis información pode ter que o que diga o alcalde. Claro, absoluto. Despois outro matiz. Sí, Manolo, pero mira como para xustificar agora o tema do trasvase, de repente o Faro de Vigo destaca o cambio climático porque vai a ser o responsable da sequía, que vamos a morir todos e tal. Agora sí, interesa para xustificar eso. Sí, porque me contradice exactamente. Pues quiere decir que hai un dato que é objetivo e é contundente. Hai que dicir tamén as verdades. Bueno, hai 6 personas no mundo que controlan 6.000 medios de comunicación. Entonces, hai unha ditadura. Entonces, nós tenemos que fazer esforzos. Se vos parece, pues, non tanto confiar no que digan os medios, porque os medios teñen donos, e os donos teñen uns intereses determinados. Digo, para non causar optimismos que non van a producirse. Charlas como estas, como que se pueda dar nos institutos, nas escolas,
Las sindicales tamén vienen a entrar algún esforzo, partidos políticos, etcétera, etcétera. Eu creo que o traballo vai por aí un pouco no cotidiana, como comentaba eso. Non sei que vos parece isto. Ahora, Kapuscinski, con perdón, decía que cuando los medios de comunicación se convirtieron en un negocio, la verdad dejó de ser especialmente importante. Pero tamén decía que o papel dos medios de comunicación non é aplastar as cucarachas, é encender a luz e que a xente mire como as cucarachas corren a esconderse. Teñen a súa responsabilidade os medios de comunicación, pero non toda a responsabilidade. Pero se sabes que unha noticia é o que alguén quere que non se publique, o resto é propaganda. Vale. Nada, por alusión, eu fago parte do colectivo editor dun medio de comunicación que é o Salto Diario, el saltodiario.com, os que coñecedes Diagonal, así que hai medios. Aí hai que ser tamén un pouco autocríticos. Se nós seguimos mercando a Voz de Galicia ou consultando a Voz de Galicia, a Faro de Vigo, deixando que marque a agenda o señor Feijóo a través das subvencións que dá a grandes medios de comunicación e non apoiamos a medios pequenos que levan, pois, no noso caso non, que somos recentes, pero Galiza Contra Info, Galiza Libre, hai moitísimos medios de comunicación que intentan tratar non son temáticas medioambientais, senón temáticas sociais, temáticas económicas, temáticas culturais de outro xeito. Tamén, bueno, un pouco no sentido de facer un chamamento a ser autocríticos e a apoiar a determinados medios de comunicación, deixando de lado outros medios de comunicación que únicamente o que fan é marcar a xenda aos grandes poderes, tanto políticos como empresariais das nosas terras. Basicamente eso, que existimos, que estamos, pero precisamos o apoio. O sea, nós non recibimos 1.700.000 euros todos os anos de Núñez Feijóo, senón que dependemos de que a xente se suscriba, de que a xente nos merque, de que a xente nos busque, de que a xente consulte a web, e sí que hai información distinta a dos grandes medios. O problema é que moitas veces deixamos que nos marque a xenda os grandes medios en lugar de apoiar proxectos comunicativos moi interesantes que hai na nosa terra.